Moi boas, benvidos a Orixe Calidade. O Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas xa é un órgano auditor e certificador. A superación da auditoría da ENAC será un dos temas que tratemos hoxe no noso programa. Comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón Yesclip, para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, soluciónao con Fertimón Yesclip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito. Marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Despois de varios anos de preparación, o Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas conseguiu superar a auditoría da ENAC, co que xa é un órgano auditor e certificador. De agora en diante, viticultores e adegueiros serán os responsables de controlar a calidade do seu traballo. Tras varios anos de preparación e adaptación á normativa 45.011 da Unión Europea, o Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas acaba de lograr superar a auditoría da ENAC, a entidade nacional de acreditación, co que pasa de ser un organismo de control a un órgano auditor e certificador. Un cambio importante e decisivo que implica maior responsabilidade de adegueiros e viticultores no seu facer, pero tamén supón un plus de prestixio para a denominación. Basicamente, nos convertimos en organismos de acreditación, dejamos de ser un órgano de control y nos convertimos más en un organismo de auditoría y de certificación de procesos, teniendo en cuenta que ahora serán los propios, tanto las bodegas como los viticultores, los responsables de su autocontrol, ¿no? Bueno, ya lo eran, pero que ahora nosotros tenemos un poco que verificar todo ese autocontrol que tienen que hacer ellos, ¿no? Non foi doado chegar ata aquí. As exixencias marcadas pola ENAC son moi duras. De aí que lograr a certificación desta entidade supón reforzar a imaxe de prestixio e calidade de Rías Baixas. Máis tendo en conta que é o primeiro Consello Regulador Galego de Viño en conseguilo e dos poucos españois que obteñen o título. Es un trabajo que nos ha llevado varios años, que ha supuesto desarrollar toda la normativa por parte del órgano de control, que ha supuesto también sufrir auditorías de la Entidad Nacional de Acreditación, que son muy serias y muy duras, y que al final, pues, afortunadamente, hemos pasado satisfactoriamente. Efectivamente, somos el primer consejo regulador gallego en conseguir esta acreditación. Hay muy poquitos más en España, tendrán que estar todos, pero eso lleva su tiempo y yo creo que debemos felicitarnos porque eso nos da un valor añadido importantísimo dentro del mercado, no solamente nacional, sino también internacional. Somos un consejo regulador que cumple rigurosamente la 17.065, que es una norma de calidad y certificación, y eso nos da mucha más credibilidad y mucha más fiabilidad en los mercados. Por lo tanto, creo que es una buena noticia. Pero o traballo non queda aquí. Obtida a certificación, o Consello Regulador deberá seguir traballando os máximos niveis de calidade pra mantela, xa que a ENAC realiza controis periódicos pra poder renovar o título. Es que es un tema de no bajar la guardia en ningún momento, porque así lo exige la norma, además. Es decir, una vez que hemos conseguido la acreditación hay que seguir trabajando con muchísimo rigor, no solamente el Consejo, sino también las empresas. O presidente do Consello Regulador amósase confiado en que adegueiros e viticultores lograrán manter este elevado nivel de exixencia e calidade, porque xa están a asumir esa tarefa de autocontrol. Yo creo que está preparado porque nos hemos estado preparando durante ya muchos años, y el cambio más importante que supone es que el operador del mercado, no hay que olvidar que estamos hablando de productos agroalimentarios y por lo tanto son las cosas de comer, y con las cosas de comer no se juega, ya lo sabemos. Entonces todos los operadores tienen que ser muy responsables de que en su mano está la responsabilidad de hacer las cosas no solamente bien, sino conforme a un proceso previamente establecido, para que cualquier sospecha de problema que pudiera ocurrir en el futuro, inmediatamente con la trazabilidad exigible para estos productos pudiera detectarse y pudiera comprobarse si efectivamente ha habido un problema o no lo ha habido. Y eso es lo más destacable. Rías Baixas conseguiu vender no exterior máis de 5 millóns de litros de viño. É algo lixeiramente inferior ás cifras rexistradas no anterior exercicio. Iso sí, neste conseguiron aumentar o prezo do viño. Máis de 5 millóns de litros de viño vendidos nos cinco continentes, con máis adegas participando en exportación e un aumento do valor das vendas dun 2,95%. É o broche co que o Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas pecha a última campaña de exportación, a que abrangue do 1 de setembro do 2013 ao 31 de agosto deste ano. Un volume de vendas un 0,3% inferior ao do anterior exercicio que se compensa coa suba nos prezos. Pero bueno, pero sí que es cierto, hemos ganado 3 puntos en cuanto a diferencia de precio respecto a la campaña del año pasado. Lo que comentaba Juan, un mercado, por ejemplo, que ha crecido este año ha sido Noruega. Noruega es un país donde se consume vino, pero sobre todo vinos de precios altos, ¿no? Con lo cual, si tú creces en Noruega, también eso está contribuyendo, pues, a aumentar la facturación, ¿no? Un ano máis, Estados Unidos sitúase á cabeza como principal mercado internacional de Rías Baixas. Para alí marcharon máis de 2 millóns dos litros de viño exportados. Reino Unido mantense no segundo posto seguido de Alemania, Holanda e Porto Rico. Todos eles aumentando o volume de Rías Baixas demandado, co que se demostra, segundo o Consello Regulador, os froitos das accións de promoción realizadas nestes países. Yo creo que no son los tremendos datos, pero sí que es cierto pues que podemos considerar que el trabajo que están haciendo, que se está haciendo, está teniendo sus repercusiones en los mercados internacionales, ¿no? Salientan o gran aumento de vendas experimentado en países que xa son consumidores dos viños da DO como Irlanda ou Holanda, onde a demanda de Rías Baixas disparouse neste exercicio que pechan ata nun 40%. Pero máis chama a atención o caso de Australia, onde se aumentou o volume de exportacións nun 93%, ou a entrada en novos mercados como Lituania, Eslovenia ou Eslovaquia. No son grandes cantidades, ¿eh? Estamos hablando de cantidades pequeñitas, pero bueno, pero que al final vas cifrando y vas posicionando, ¿no? Vas abriéndote. Al final lo que te permite eso es a universalizar la variedad, ¿no? Que es un poco lo que universalizar la variedad y universalizar el trabajo que estamos haciendo, hacer marca país, ¿no? En el fondo estamos vendiendo Galicia como un destino también o un origen de productos o de materias primas de muchísima calidad, y al final estamos contribuyendo también a esa aportación de marca España, ¿no? Se as cousas marchan ben no exterior, no mercado nacional tamén se vai reconducindo a situación. Malia a caída do consumo de viño en España, Rías Baixas está conseguindo subir a facturación grazas ao aumento de valor medio dos seus viños. Nosotros tenemos que estar en ese rango porque nuestros costes son quizás superiores a los de otras denominaciones de origen y si no consiguiésemos vender a ese precio no podríamos tener futuro. Por lo tanto, también es una buena noticia el observar y el comprobar cómo somos capaces no solamente de seguir vendiendo en el exterior las mismas cantidades o esperemos que más en el futuro, sino cada vez a precios mayores. Dende o Consello Regulador presentan ás adegas e os viticultores como os verdadeiros responsables destes bos resultados. Yo creo que aquí el triunfo y el éxito pues es de las bodegas, ¿no? ¿Y por qué digo de las bodegas? Porque son las que están haciendo la gran inversión, tanto en recursos humanos como en recursos económicos, y después yo creo que también esa parte cualitativa que aportan los viticultores, que también es decisiva, o sea que al final nosotros no seríamos capaces de vender nuestros vinos con la calidad y con la diferenciación con la que lo estamos haciendo si no partiéramos de la base de que tenemos una calidad extraordinaria que viene refrendada en la viña y que ese es el trabajo fundamental que hacen nuestros viticultores y que yo creo que desde aquí también estamos obligados a agradecer, ¿no? Na actualidade son 92 as adegas da denominación que teñen abertos plans de exportación, un 51% do total da DO. De aí a importancia de non perder de vista o mercado nacional, pois nel opera a outra metade do sector. Unha aposta que tamén lle vén marcada ao Consello Regulador no seu plan director, xunto á de seguir creando marca a nivel internacional. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Rías Baixas estará presente a partir desta fin de semana no Salón Náutico de París. Os viños da denominación acompañarán os diferentes actos convocados por Portos de Galicia e Turismo de Galicia para promover alí a náutica galega. Este sábado inaugúrase en Francia o Salón Náutico de París, unha cita que Portos de Galicia asiste xunto a Turismo de Galicia, coa fin de seguir promovendo a súa estratexia de atraer fluxos internacionais ás radas galegas, en especial ás das Rías Baixas. O Salón Náutico de París é unha das citas clave do sector, coa participación de máis de 7.000 profesionais, 1.300 marcas e 1.200 embarcacións. A delegación galega quere aproveitar as maiores sinerxias posibles, de aí que xunto a Portos e Turismo de Galicia irán da man a denominación de orixe en Rías Baixas e o Concello de Cambados. Buscan promover xunto á náutica a riqueza enolóxica e gastronómica das Rías Baixas, como xa fixeran na Rochelle. No pasado mes de setembro xa tuvo unha gran acollida dentro das labores promocionales de Portos de Galicia e Tour Galicia na Rochelle, esa presencia do Príncipe Dourado dos viños, e agora en París tamén o imos a facer. Alí están previstos unha serie de actividades promocionais, como ben decía, vaise firmar algún protocolo de adhesión de portos galegos, de portos deportivos galegos a unha rede europea que integra a 100 instalacións desas características. Está previsto desenvolver contactos no stand que teñen alí a Axencia Turismo de Galicia e Portos de Galicia, e por suposto tamén vamos a ter contactos con periodistas especializados desde o punto de vista da náutica, blogueiros e prescriptores de opinión dese mundo tan no que estamos traballando arreo. Testemuñas desta xuntanza serán os viños de Rías Baixas. Dende a denominación lembran que o Consello Regulador destina máis da metade dos 3 millóns de euros do orzamento anual á promoción dos viños en mercados exteriores. Neste tipo de citas concéntrase ademais un público que responde ao perfil de consumidor que buscan, de aí que participen e comprometan a súa participación en futuras citas. El sector de la navegación, de esto de recreo, es un sector practicado por un público al que, por lo menos cuando llega a tierra, le gusta vivir bien, que tiene una capacidad de consumo importante y que además es portadora de noticias. Las grandes noticias en el mundo siempre vinieron por vía marítima y nosotros queremos que los navegantes que arriben a las costas gallegas lleven por el mundo la noticia de que aquí hay un vino que es superior a casi todo lo que han podido ellos beber en sus países de origen. De manera que ese boca a boca para nosotros es importante. O perfil de visitante que se achega ás costas galegas, que ven gracias a este sector, que é a náutica, un sector importantísimo que move milleiros e milleiros de visitantes, pois é un perfil moi adecuado para consumo de albariño, para consumo de Rías Baixas, xa que, bueno, pois Cambados ten un gran potencial gastronómico tamén, o perfil de visitante e de usuario de portos deportivos, pois tamén valoran moito a gastronomía e polo tanto, pois bueno, un produto desta calidad como é o noso albariño Rías Baixas, pois a verdade temos moito que ofrecerlle a esos visitantes. Con respecto a esas futuras citas, dende Portos de Galicia avanzan que xa están a pechar outras labores de promoción en diferentes puntos de Europa pro ano que vén. Citas nas que contarán de novo con Rías Baixas para seguir promovendo o tándem turismo náutico e enogastronomía. Hai 10 anos a estas alturas a adega de Rías Baixas Castro Baroña traballaba na vinificación da primeira colleita que elaboraba nas súas actuais instalacións en Meis. Ao longo de toda esta década foron moitos os cambios e logros que se foron acadando, aínda que a historia da firma iniciaba 8 anos antes, no 1996, cando botaba a andar a marca Castro Baroña. Se reunieron una serie de distribuidores, todos gallegos, tenían la necesidad de comercializar una marca de albariño a través de sus empresas y entonces lanzaron la marca Castro Baroña. Al ver que funcionaba bien el mercado, pues decidieron unirse y hacer su propia bodega, ¿no? Esos son los orígenes, la bodega, las instalaciones en las que estamos ahora mismo, datan de 2004, que fue cuando se hizo la primera vendimia, y bueno, tenemos un recorrido ya, aunque la marca tiene un recorrido mayor a los 10 años, pero estamos ahora precisamente celebrando, pues, el 10.º aniversario desde que nos establecimos aquí en Meis, ¿no? Neste tempo centráronse na elaboración de viños 100% albariño, a reivindicación da calidade da uva coa que contan Rías Baixas. Eríxese como bandeira en Castro Baroña, de aí que nos seus procesos de elaboración traten de minimizar o procesado da materia prima, coa fin de obter uns viños transparentes no que o terruño e a variedade se expresen en toda a súa extensión. En la zona que nos encontramos, la zona del Salnés, una de las cinco subzonas de Rías Baixas, la característica quizás más importante de los vinos de esta subzona es que suelen ser la mayoría monovarietales de albariño. Nosotros, tanto para la marca Castro Baroña como para Lagar do Castelo, trabajamos exclusivamente uva albariño, o sea, son vinos monovarietales, y lo que tratamos, como suelo decir yo, de molestar lo menos posible a la uva, ¿no? Estamos hablando de que en la bodega lo único que podemos hacer es estropear la uva, que ya de por sí tiene una calidad fantástica, y en esta zona, pues, debido al clima y la influencia atlántica, tenemos una materia prima realmente excepcional, ¿no? Nosotros aquí tratamos de hacerla, los vinos con todo el mimo posible, tratar con el mayor cuidado posible, pues la uva esta tan maravillosa. Respecto á uva, á tradición, aínda que grazas á curta idade destas instalacións poden combinar pasado e modernidade ao contar coas últimas tecnoloxías en vinificación. Bo facer e industria avanzada que lles permite saír ao mercado con produtos galegos avalados por exixentes estándares de calidade, como é o selo Galicia Calidade. Tenemos la suerte de que, bueno, es un inconveniente el no ser una bodega histórica como hay otras, pero eso nos ha permitido también entrar de lleno, pues, en las nuevas tecnologías y, bueno, tener los últimos sistemas para vinificar, todo en acero inoxidable, en temperatura controlada para fermentación, prensas de última generación que tratan de molestar menos a la uva, como decía antes, y entonces estamos, yo creo, que dentro de las bodegas de mayor tecnología dentro de la zona de Rías Baixas. Por otro lado, tenemos la ISO 9001 y 14001, que eso, el estar certificado también nos permite el tener una serie de pautas bien marcadas para preservar la calidad del producto, y a mayores de las ISOs tenemos también el control de Galicia Calidade, que nos hace una serie de auditorías para tener, un producto totalmente de calidad controlada y, por supuesto, de muy alta calidad. Unha certificación, a de Galicia Calidade, que recibían na adega en xullo do 2010. Decidimos en 2010 dar los pasos y adaptar la bodega a las exigencias de calidad de Galicia Calidade y desde entonces pues formamos parte del grupo. Estamos muy orgullosos de llevar la enseña bueno, a todas las ferias que asistimos, ya sean nacionales, internacionales, y bueno, cada botella que sale de esta bodega pues lleva el logo de Galicia Calidade y tratamos de colaborar en mostrar los productos gallegos de calidad pues en los mercados tanto nacionales como internacionales. Nestes intres, os Rías Baixas, Lagar do Castelo e Castro Baroña superan tres niveis de exixencias de calidade. Ya solo el formar parte de lo que es la denominación de origen Rías Baixas, pues eso ya lleva una serie de exigencias de producto que bueno, tienen que tener la uva unas características, tienen que tener los terrenos unos rendimientos, tiene que haber unos sistemas de vinificación preestablecidos y una serie de variedades preestablecidas por la denominación de origen. Luego entraríamos en un segundo nivel de exigencia de calidad que podríamos decirle que es la ISO 9000, que son sistemas pues, para tener controlado lo que es la producción interna, tener controlada también la trazabilidad, aunque eso ya también nos lo exige la denominación de origen, el Consejo Regulador. Y luego, en un tercer plano, estaríamos hablando de lo que es Galicia Calidade. Galicia Calidade, aparte de unas exigencias de calidad, también trata de que el producto con el que se trabaja sea gallego, ya no solo materia prima, sino incluso, bueno, a veces pues, se le da preferencia a proveedores o de vidrio o de cartón, o en fin, de materias auxiliares gallegos. Y por otra parte, pues, también lo que hace es tener una exigencia del producto que cumpla una normativa y eso, que también se pueda buscar la trazabilidad, en fin, una serie de cuestiones que superan ya en sí a lo que es una auditoría técnica de la ISO, por ejemplo, ¿no? Marcos Soriano amósase satisfeito de que Castro Baroña actúe como embaixadora dos produtos galegos nos mercados e feiras ou eventos nos que participa e incide no gran recoñecemento co que conta a marca Galicia Calidade a nivel nacional e mesmo internacional. Yo creo que la marca Galicia Calidade en el mercado gallego está muy bien plantada, es una marca muy reconocida y fuera de Galicia es una marca que tiene mucho reconocimiento, pero que el consumidor la asocia pues como producto gallego en sí, ¿no? Nosotros, por ejemplo, yo cuando llego, por poner un ejemplo, a Andalucía con un vino de Galicia y muestro lo de Galicia Calidades, ellos asocian que todo producto gallego pues tiene esa calidad también, ¿no? Entonces, pues, las bodegas y en general todas las empresas que participamos de Galicia Calidades estamos siendo en parte embajadores del producto gallego fuera de Galicia, ¿no? Y hablo del mercado nacional o incluso mercado internacional, que Galicia como región pues está cogiendo una fama de que todo, sobre todo desde el plano agroalimentario, pues todo producto que sale de aquí tiene unas condiciones de calidad, tanto en pescado como en vinos, como en conservas, muy superiores al resto de otras regiones productoras. Para poder seguir contando nas súas etiquetas con este marchamo, Castro Baroña debe manter o cumprimento dos estándares que indica Galicia Calidade. El mantenernos dentro de Galicia Calidade nos obliga a superarnos día a día también, pero bueno, eso ya es una filosofía en sí de la bodega, de la compañía de Castro Baroña, que bueno, estamos en un proceso de mejora continua, ¿no? Y todo, pues, aunque creo que estamos haciendo las cosas bien, siempre hay detalles susceptibles de mejorar y por supuesto que cada año tratamos de que nuestro vino mejore, ¿m? Como he dicho en esta conversación, tratando de molestar menos a la uva y de preservar las características de la uva albariño, que es lo que nos hace, en definitiva, el tener un producto de calidad. Actualmente a adega conta cunha capacidade para elaborar 250.000 botellas, aínda que agora mesmo o nivel de produción rolda as 150.000. Dese volume, preto do 20% se destina á exportación, unha cifra que intentan aumentar a curto ou medio prazo como parte dos seus plans de futuro. El grueso del mercado lo tenemos en lo que es Gran Bretaña, Irlanda, y luego estamos haciendo también algo con Canadá, estamos haciendo algo con Centro Europa, en fin, son. distribuidores que poco a poco van creciendo, y nuestro gran reto ahora pues es el mercado de Estados Unidos, que es donde queremos estar todas las bodegas, que está teniendo un gran crecimiento, y creo que ahí lo que tenemos es un buen producto en el que prima eso, relación calidad-precio. Plans que tamén pasan xa a longo prazo por experimentar con novas elaboracións. Estanse a plantear unha nova marca para un viño con prazos máis alongados de crianza, fermentación en barrica. E non perden de vista a nova porta aberta recentemente polo Consello Regulador pros escumosos. Fíxate ben neste producto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito. Marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Repasamos agora outras novas do sector na sección das breves. A conselleira do Medio Rural e do Mar, Rosa Quintana, adiantou esta semana no Parlamento galego que a Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia pretende liderar unha xuntanza anual de equipos de investigación para impulsar a colaboración entre os axentes do sector. A responsable de Medio Rural comparecía na Cámara Galega en resposta a unha pregunta sobre as xestións que está a realizar a Xunta para impulsar este centro. Quintana asegurou que dende o goberno galego pretenden posicionar a EVEGA como un centro referente no sector vitivinícola galego e para iso pretenden ampliar o recoñecemento do laboratorio mediante a acreditación de equipos e técnicas alternativas para aumentar a súa carga de traballo, a eficiencia e a competitividade. A conselleira lembrou tamén que o centro vén de conseguir a acreditación internacional da ENAC como centro punteiro para a realización de ensaios en produtos agroalimentarios, o que o sitúa na liña dos laboratorios e estacións vitivinícolas de España. Entre o martes e o xoves desta semana, Burdeos reuniu no seu recinto feiral os sectores vitivinícola, arborícola e hortícola no Salón Vinitech. A feira amosou a través dos seus máis de 800 expositores as principais novidades tecnolóxicas nestes eidos, ademais de incluír encontros sobre as preocupacións actuais destes sectores. O Salón de Congresos Peña de Cambados acollerá o próximo 12 de decembro unha xornada sobre viños escumosos en Galicia e o seu futuro. Desenvolverase entre as 9 da mañá e as 2 da tarde con charlas a cargo de expertos que disertarán sobre as técnicas de elaboración deste tipo de viños, as principais castes de uva empregadas, as diferenzas entre escumosos galegos e portugueses, así como os cavas ou a champaña, ou a evolución do mercado de viños escumosos con particular ollada a Galicia. Poden participar viticultores, adegueiros, enólogos, persoal técnico das adegas e os consellos reguladores, investigadores e estudantes. Ofértanse 100 prazas e o tempo para anotarse remata o xoves da próxima semana. Un placer, como sempre, contar con todos vostedes. Aquí remata o noso tempo por hoxe, pero volveremos o próximo xoves cunha nova edición de Orixe e Calidade. Ata entón, pasen moi boa semana. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín. A modo! A miña terra abónoa como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. O saber da tradición. O esforzo do día a día. E a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.